Foron moitas as persoas que ao longo desta mañá pasaron pola Casa da Cultura do Cuartel Vello Rianxeiro para aportar o seu grande área na loita por unha sanidade pública de calidade. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza instalou unha mesa de recollida de sinaturas para levar ao Parlamento unha iniciativa legislativa popular que busca a dotación de máis profesionais que garantan unha asistencia sanitaria axeitada. A iniciativa legislativa popular busca o que todos desexamos, que é blindar a sanidade pública, unha sanidade que progresivamente estamos vendo un gran deterioro, con falta de médicos en todos os centros de saúde, con peche de consultorios municipais en varias localidades do Barbanza e, sobre todo, unha falta de atención de profesionais sanitarios en centros de saúde de cabeceira e de referencia en cada un dos concellos. No caso de Rianxo, demandan a incorporación de máis facultativos ao centro de saúde, especialmente na quenda de tarde, así como que se cubran as baixas. Parte da quenda de tarde na que a xente que ten a súa consulta ordinaria pois pode verse afectado por calquera urxencia. Bueno, de alguma maneira haberá que resolvelo, non sei se é poñendo un pack de tarde ou alguén que se faga cargo desas posibles urxencias que cheguen e que haxa posibilidade de que quen ten o corpo de tarde poda ter unha consulta ordinaria normal, como pode ter calquera se ten na quenda de mañán, e tratar de, o que decimos, ter unha atención digna, que todo o mundo poda ter o seu médico de cabeceira e lle pode facer o seguimento da súa patoloxía, porque tamén é triste que cando vayas a determinados momentos pois non teñas ningún médico co que falar e que poda ter o seguimento do teu caso, non? Con esta mesa, Rianxo súmase á xornada de mobilización en favor da sanidade convocada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública en toda Galicia, con mobilizacións e outros actos reivindicativos.